O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e douvos a benvida a un programa máis ao Recuncho dos Libros, o programa cultural de Radio Eume no que facemos un percorrido polas actividades que nos propoñen dende a Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. E como cada programa acompáñanos a súa responsable Anabel Alonso. Que tal, Anabel? Benvida. Hola, bo día. Ben, estamos xa na última semana de xullo. Vamos a cambiar de autor do mes, pero comezamos, como sempre, cronolóxicamente polo luns de novidades que nos propoñedes. Traigo vos para público infantil un libro que realmente traigo pero é unha serie, podemos ter máis no futuro, que se chama Enigmas, desafía tu mente con 25 misterios. Entonces, me parece moi interesante como está planteado o libro, porque en este caso son misterios de historia, temos outros libros que son pois de personaxes famosos, de arte, de ciencia e tal. Se plantea como se fose un dilema, digamos, un pequeno misterio e tú tes que adiviñar como a solución. Hai dúas formas de adiviñalo, ou ben imaginando a solución ou ben pola lóxica. De feito, ao principio xa pon si é un dilema que implica imaginación ou é un dilema que implica lóxica. Pois, por exemplo, algún que mirei por aí para ver como eran, non? Se propón, o sea, van en Roma van a condenar a unha persoa e entonces meten dentro de unha bola, o sea, de un saquiño, dous papeles, un que pon inocente e un que pon culpable, e hai que sacar un. Entón, o emperador, que é moi listillo, en vez de poñer inocente e culpable, pon dous culpables. E entón o delincuente que o ve come un dos papéis. E hai que saber que pasou. O declararon inocente, o declararon culpable. O sea, colle o papel e cómeo. Entón, claro, como miran o que queda pon culpable. Se supón que o que saliu foi inocente. E entón aí declaran inocente. Pois ese tipo de cousas así son como pequenos misterios e me parece moi, moi chulo. Todos baseados en historias en cuestiones da historia, explica un pouco, pues, neste caso, pues, a mellor a civilización romana como era e tal, e propongo dilema. E temos varios exemplares, algúns eso de arte, de ciencia, de misterio puro e duro, e me parecen moi chulos, son para nenos a partir de nenas a partir de 9 anos, e moi divertidos. Se pode xogar en conxunto, quero decir, se pode xogar en familia, digamos. Ten ao principio como unha especie de explicación de como xogar, os puntos que podes, porque hai diferentes niveles de dificultad, podes ir apuntando tal, e como se pode xogar por equipos. Entonces, para botar unha tarde destas despois de comer e antes de bañarse, me parece unha cousa estupenda. O sea, casi como un xogo de mesa, é unha mestura entre xogo de mesa, libro de elixe a túa propia aventura, libro de texto, un pouco para aprender como distinguir, non, diversos aspectos tanto da historia como da ciencia, etcétera, etcétera. Este é en castelán, pero tes tamén unha recomendación, como sempre, en lingua galega. Sí, para nenos máis pequenos, o rap do Coello Fedello. E está moi guai porque aparte o libro, é un álbum moi bonito, con unhas ilustracións moi chulas, de Irene Alonso, e está ilustrado por Irene San Juan, e o que se conta, digamos, o que vemos é o propio rap. Pero además é que temos un QR que ten a base do rap. Entonces, se nos queremos facelo rap por encima de esa base, podémolo facer. Es decir, que nos ofrece a posibilidade de ser nós os que fagamos, de convertirnos en rapeiros aí ocasionais, ¿no? E me parece moi guai. Vai un pouco sobre... desde o rap, pero vai un pouco a favor do contacto, da comunicación e de menos pantallas e de menos tecnoloxía, ¿no? E me parece moi interesante o rollo da base de rap, porque creo que pode estar moi guai para os rapaces animarse a rapear por encima desa base.
Sí, bueno, xa tivemos en outras ocasións neste espazo, non, libros que traen esta opción interactiva e tamén, pois bueno, neste caso moi chulo, non, poder rapear con esa base musical. Estas son as recomendacións para público infantil, pero sempre tamén nos traedes recomendacións para lectores e lectoras adultos. Treigovos para o lector adulto en castelán unha obra da que falamos aquí casualmente porque é unha obra de Sara Mesa que foi a nosa autora do mes de hai un par de meses. Se chama Oposición e conta a historia dunha persona que está opositando para a administración. E sobre todo o tema fundamental é a administración. A administración como algo estructurado, organizado, pero sin xeito e sin sentido. E é moi interesante na novela, por exemplo, a cuestión da linguaxe, porque se fala un pouco desa distancia, a veces enorme, entre a linguaxe administrativa e a linguaxe real. E como esa linguaxe administrativa aparta as persoas normais dese mundo, non, do mundo da administración. Esta rapaza está interina, está preparando oposicións e está un pouco vendo, o sea, facendo como pequenos subterfuxios, digamos, ou pequenas ilegalidades dentro da administración. Como sempre, de fondo, os temas de Sara Mesa, que xa temos falado aquí, porque cando era autora do mes, pois da incomunicación. Hai un continuo desasosego cando estás lendo a novela. Hai sempre a sensación de que algo vai a pasar. Moi interesante o tema da liberdade, non, de hasta que punto un pode escoller ou pode decidir as cousas da súa vida. Recomendovos esta novela, recomendovos a Sara Mesa en xeral, que creo que vos vai a gustar. E a outra recomendación en lingua galega neste caso, sí, non? E en lingua galega traemos un libro de Sherwood Anderson, un autor que naceu a finales do 19, que se chama Winnesburg, Ohio, son varios relatos, pero que se poden ler como unha novela, porque digamos que contan historias que suceden en esta cidade e que os personaxes se entremesturan, ¿no? Entonces digamos que se pode ler como unha novela. Un autor fundamental que marcou tamén un cambio na literatura norteamericana, nun momento determinado da súa vida tuvo unha crise nerviosa e decidiu abandonar todo, abandonar a súa familia, a súa muller, os seus fillos e dedicarse única e exclusivamente á literatura. Un autor fundamental na evolución posterior de moitos autores americanos. Está detrás da obra de Carver ou de Fitzgerald ou de Steinbeck, quero dicir, de autores fundamentales da literatura universal. É unha traducción que temos en Irmás Cartoné, que se dedican a facer este tipo de clásicos, vertelos ao galego, e me parece moi guai, unha opción moi interesante. Moi ben, pois pasamos ao martes de cómic. A ver que o que nos propoñedes, creo que unha lectura quizáis máis para público familiar, poderíamos dicir, non? Sí, traigo vos un cómic para rapaces e rapazas de 9 a 12 ou de 9 a 14, unha cousa así. Se chama Los diarios de Cereza, foi un éxito editorial enorme de Aurélie Neiret e Joris Champlain, non sei se se pronuncia así, e digamos que conta a historia desta de Cereza que fai os seus diarios, non? Entonces combina a banda deseñada como os apuntes do diario, digamos. Aparece o diario como se tuvera escrito aí manuscrito e tal, como se fora escrito pola propia Cereza, coas súas suliñando as súas palabras en coloríns ou poñendo corazoncitos ou o que seña, e despois a historia un pouco en banda deseñada das cousas que lle van sucedendo, das súas aventuras e das súas investigacións, digamos que hai aí un componente de aventura e todo presentado nun formato moi chulo, un álbum grande, de tapa dura, e con as ilustracións moi cookies, moi bonitas, que creo que
poden gustar. É xa vos digo, un libro que ten máis de 100.000 lectores, polo tanto moi recomendable. Sí, como distiron as ilustracións moi bonitas, moi sinxeliñas, que ademais que pode ser unha lectura moi agradable, moi agradecida, todo o que é a temática de aventuras, non? Que parece que concorda máis con esta época estival, bueno, que combina moi ben o que distí, non? Por unha parte a historia contada en cómic e por outra parte en algunhas das páxinas eses recortes do diario da protagonista que ao mellor pois quizáis axudan a poñer en contexto o que estamos vendo na parte do cómic. Sí, totalmente. Moi ben, pois seguimos percorrendo a semana. Agora pasamos ao mércores de Entreversos, onde falamos de poesía. Non sei que o que nos traedes esta semana, pero teño a sensación de que trátase dunha autora clásica moderna. Bueno, é unha autora, Yolanda Castaño, que xa que se pode considerar un clásico. E esta versión, este libro que vos traigo, que é O puño e a letra, ven un pouco en caixa co que falábamos antes, non? É unha cousa moi interesante, isto que se chama comic poetry, o sea, poesía e cómic. Entonces, son 40 poemas unha especie de selección da obra de Yolanda Castaño, e cada un deles está feito banda deseñada por un autor distinto. Entonces temos o poema na páxina esquerda e na páxina dereita a reinterpretación dese poema por un autor, por un ilustrador, un autor de cómics, ¿no? Me parece un libro preciosísimo, ten a selección dos poemas de Yolanda Castaño recolle todos os intereses de Yolanda Castaño na poesía, ¿no? Pues, o erotismo, o corpo, todas estas cuestións que a ela lle interesan, e despois además hai que ter en conta que, bueno, Yolanda Castaño é unha autora que traballa moito por difundir a poesía, por levar ese efeito poético, digamos, ao público, e esta maneira de facelo a través do cómic e tal, mesturando artes, tamén fixo algo coa música, é dicir, me refiro a esta cuestión de xuntar diferentes linguaxes artísticas e todo eso, me parece moi interesante. Decirvos que algún dos autores que son responsables da parte de cómic son Miguel Anxo Prado, Fran Jaraba, David Rubin, Kiko da Silva, Xaquín Marín, Pepe Carreiro, o sea, lo más do mundo da ilustración galega. E me parece, bueno, cada un ten o seu estilo diferente, porque cada un, como é dun ilustrador distinto, ten un estilo completamente diferente, e me parece unha maneira de achegarse a poesía diferente e moi interesante. Claro, isto recórdame un pouco, non? A exposición que temos aquí na vila, non? De unha foto, un poema, isto de mesturar diferentes disciplinas artísticas e como, pois seguramente a autora Yolanda Castaño les dá esa liberdade creativa para que eles reinterpreten cada un dos poemas que eles ilustran, non? Sí, digamos que collen o texto do poema e con ese texto de poema fan unha folla de banda deseñada. Estamos, por exemplo, temos o libro aberto diante da folla de Xaquín Marín, que é o sea, que claro, Xaquín Marín é inconfundible, o recoñeces en calquera sitio, e é moi interesante, e o que falabas ti, nos ponen en relación con de unha foto un poema, por exemplo, no sentido de esta obra de creación colectiva, de mesturar dúas linguaxes distintas para crear unha cousa nova, unha obra artística diferente. Me parece moi guai, moi interesante. Pois sí, moi recomendable esta obra, que ademais está editada por Xerais, o sea que, bueno, casi é unha obra destas de ter na biblioteca de cada un, non? O sea, porque, pois sí, porque xunta a moitísimos artistas galegos contemporáneos e bueno, pois destas obras que quizáis trascenden, non? E estéticamente preciosa, claro. Unha obra super cuidada, preciosa para regalar, por exemplo, moi bonita, verdad? Bueno, pois deixamos atrás a poesía e o cómic, mira como mesturamos estas dúas disciplinas. Pasamos agora ao xoves, no que sempre facemos unha recomendación de unha obra literaria que vai en consonancia ou que logo derivou en unha peza audiovisual.
Sí, pois traigomos un documental 100% Celso Emilio Ferreiro, que está dirixido por Aser Álvarez e protagonizado por Luis Tosar. Podes telo en Filming e creo que está tamén no fondo da Televisión de Galicia. E, bueno, percorrido pola vida de Celso Emilio, digamos que Luis Tosar se convirte no documental en Celso Emilio, pero tamén aparecen personalidades que digamos que falan sobre a súa relación con él ou sobre a súa obra, como como Neira Vilas ou Méndez Ferrín ou moitos artistas e moitos poetas actuais. Recomendo vos xunto con este documental unha fotobiografía que temos na biblioteca de Celso Emilio Ferreiro, que me parece moi interesante porque, digamos que percorre a historia de Celso Emilio a través de fotografías, de fotografías del, de fotografías do seu entorno e, bueno, un autor fundamental na poesía galega e por suposto, aparte de recomendar a fotobiografía, recomendamos calquera das súas obras literarias. Temos unha escolma, unha antoloxía poética que pode resultar moi apetecible, digamos, ¿no? Bueno, un autor fundamental e creo que esta maneira de achegarse tamén ao mellor desde o audiovisual, desde un documental a súa figura, pues, pode resultar agradable. Sí, como distí, non? Este tipo de biografías con tanto aporte documental de imaxes, dende logo fanse moitísimo máis amenas e quizás che axudan tamén a construir unha imaxe do contexto social da época na que naceu e viviu e creou a súa obra un dos autores máis importantes da nosa literatura, como Celso Emilio Ferreiro. E mira, pois descoñecía a existencia deste documental no que Luis Tosar encarna a figura de Celso Emilio Ferreiro. Sí, además foi premio Mestre Mateo tamén premio de un festival de documentais en Bucarest. Quero dicir que é un documental de alta calidade, interesante de ver e que nos achega un pouco máis a coñecer cousas da nosa cultura, no? Dunha forma mellor, pois, máis doada e máis amable. Moi ben, pois chegamos xa ao remate da semana e resulta que cambio de mes. Tócanos cambiar tamén de autor do mes, o autor que vai a acompañar aquí os lectores e a lectores da biblioteca durante o vindeiro mes de agosto. Sí, vamos a dedicarlle o mes de agosto a Lorenzo Silva, un autor tamén con moito éxito, moi coñecido, que digamos que ten todo tipo de publicacións, aunque ao mellor o público en xeral o conoce sobre todo pola súa serie de detectives de Bevilacqua e Chamorro, que además deu lugar a moitas obras audiovisuais, pero tamén ten literatura histórica, bastante literatura histórica, tamén ten moita literatura infantil e juvenil, o sea que é un autor con moitos premios e moita obra. Todo o mundo recordará seguramente La flaqueza del bolchevique ou El secreto del alquimista, estas películas que se basaban en obras de Lorenzo Silva. Pola súa construcción deste personaxe de Bevilacqua, deste Guardia Civil, recibiu de feito unha distinción, creo, da propia Guardia Civil por a boa imaxe que se dá do corpo e por como se achega, digamos, a figura de Bevilacqua dunha forma realista na maneira de traballar e me parece Bevilacqua e Chamorro son unha parella super interesante de detectives. Eu son moi fan, sobre todo das primeiras obras, e hai versións cinematográficas bastante interesantes. Hai La niebla e la doncella, creo que a última que se fixo ao redor da súa obra, pero toca tamén moitos outros, toca moitos temas, toca moitos paus, digamos, e temos bastante obra del na biblioteca. Últimamente tamén ten outra serie de detectives que escribe a catro mans con Noemí Trujillo e da que tamén temos algúns títulos na biblioteca. Anímovos a este mes de agosto a aproveitar estas obras de Lorenzo Silva, que tamén son literatura estupenda para o verán. Pero tamén os venres sempre facemos unha recomendación, non? De algunha obra literaria que teña que ver ou ben coas Pontes ou coa comarca, non?
Sí, pues recomendo vos este ensayo sobre a Sociedade de Instrucción Naturales do Ayuntamiento de Puentes de García Rodríguez, que conta esa sociedade que se creou en Cuba polos emigrantes ponteses en Cuba, e é unha investigación amplia, con un montón de documentación, de fotografías, tanto de Cuba como de As Pontes, e que conta un pouco pois como foi eso, a creación de esa sociedade e o que esa sociedade fixo pola vila, a construción das escolas, por exemplo, de Santa María, pero tamén a de San Mamed, varias historias de varias escolas da zona, e como había esa cuestión de invertir na vila de orixe, que ao mellor pois hoxe xa non pasa, non? Me parece que é moi interesante, porque é parte fundamental da nosa historia. Estamos agora recén saídos das festas do Carme, que se celebran porque os emigrantes cubanos pagaban a festa do Carme. Digamos que se cambiou de patrona nas Pontes gracias a eso. Foron eles os que fixeron que agora teñamos a festa do Carme. Me refiro que a importancia da emigración nas Pontes, como en moitas vilas galegas, foi crucial, e sobre todo con Cuba, e é moi interesante botarlle unha ollada a este ensayo que nos explica como se construíu esa sociedade e como todavía si continúa, no? O Panteón das Pontes no cemiterio de La Habana. Me parece achegarse eso a unha parte fundamental da nosa historia. Sí, sobre todo tamén porque ti mencionabas, non, que antes había en eses movementos migratorios unha intención, non, como de devolver de algún xeito esa inversión, non, eses cartos que se facían no estranxeiro para a mellora da túa vila de orixe, non? Pasábase un pouco do que é a individualidade, de que moita xente emigraba para mellorar a súa situación particular, a logo unha vez que acadabas unha certa posición económica e social no teu país de destino, o que buscabas era a mellora pois dos teus veciños e veciñas, en definitiva do teu lugar de orixe, non? Pasábase un pouco da individualidade á colectividade. Claro, creo que había un pouco de inversión para que, digamos, que o que eles tuveron que sufrir, no sentido de ter que emigrar por unha necesidade económica, non a tuveran que facer as seguintes xeracións. De feito, se invertía moitísimo en educación, pensando, eu creo, xustamente neso, en xente máis formada, que no caso de ter que emigrar, polo menos saíse nunha situación de mellor posicionamento diante da vida, digamos, que lles tocou a eles. Pero, o sea, falamos nas Pontes, pois eso, por exemplo, o edificio de Santa María, que é un edificio emblemático dentro da vila, ¿no? Pero estou pensando, por exemplo, no pasatempo de Betanzos. O sea, ese tipo de cuestións que tiñan que ver coa educación da cidadanía. E me parece eso moi interesante. E seguramente neste libro atoparedes moitas cosas que coñecedes, porque nas Pontes prácticamente todas as familias tuveron algún familiar que emigrou a Cuba no seu momento, e algunha historia relacionada con Cuba. Entonces creo que é unha lectura moi acaída. Moi ben, pois moitísimas gracias, como sempre, Anabel, por esta recomendación, non? Sempre, como dicía, interesante aprender un pouquiño máis de historia da nosa vila. Ata aquí o que deu de sí o recuncho dos libros desta semana, e anunciamos que collemos unhas merecidas vacacións. O recuncho dos libros tomase un descanso, pero habemos volver, e non quería perder a ocasión de agradecerche o traballo de todos estes meses para traernos cada semana todas esas propostas, novidades. Falamos aquí de cultura, falamos de libros, de literatura, de sociedade, de tantas e tantas cousas que nos axudan a enriquecernos e a aprender, que, bueno, dende logo, o meu máis sincero agradecemento, Anabel, polo teu traballo destes meses. Gracias a vos por ofrecernos este altavoz e poder achegar a biblioteca un pouco máis ás cidadáns, ¿no? Digamos que nos creemos que a biblioteca se construye coa xente, que non pretendemos ser un almacén de libros, sino que o que queremos ser é un espacio donde a xente poida atopar un refuxio e poida atopar tamén aquilo que necesita, e para eso traballamos. Moitas gracias a vos. Nada, grazas, pois eso, o recuncho dos libros volverá despois das vacacións. Que teñas tamén un feliz verán, Anabel. O mismo digo.
Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.